chamaban o tío Nartallo, bueno, eu chamaban o tío, pero eran os meus pais, pá. Sí. Entón, eles viviu en Buenos Aires, bueno, marchou para Buenos Aires de novo. Foi traballar, casa dormiu en Riba de Pallas, nas alpacas, para facer a casa. Fixo a casa, bueno, despois xa veio unha xunta de Belesar, todos xuntáronse e pediron aos veciños que eran de Belesar, en Buenos Aires, isto conto de Buenos Aires, foi o que me contaban, Sí. Entón, despois, ele foi o que organizou a escuela. Bueno, ele aquí facía... A dos rapaces. A dos rapaces, eu conto na dos rapaces. Bueno, entón, Cerca de despois... cementerio. Foi cando, porque era unha unión que había, eu aí, explícame ti mellor. Era a Sociedade Católica Agraria. É verdad. Católica Agraria. Esa era a da arriba. No, esa foi, e además foi feita con cartos que mandaban de Buenos Aires, os máis de Cuba, que estaban en Cuba en Buenos Aires, moitos marcharon daqui a traballar alá, daqueles tempos, serían no ano 20 e tantos ou así, cando fixeron a escuela. Entón, despois, ele foi o que quedou cargo, ele, se rompía unha tella, ele era o cargo, non cobraba nada, non cobraba nada, ele arreglaba a escuela se tiña un defecto calquera, ou rompía un cristal, ou... E a terra debía ser dele, aquela. Era dele, sí, que donou o terreno. Sí, sí. E despois a ele deron outro terreno arriba. Deu un pedazo de terreno que é a Besadiña. Ah, sí. Sí. Entón, cambiaronlle. Despois ele tuvo cargo da... Pero despois veu que tuveron que trejala. E aí, eu aí é que eu non xunto moito, eu sei que o pobre estaba como loco. Claro, foi unha cousa que a traballaron eles, que era de Belesar e despois tuveron que trejala.